estamos aquí nun novo episodio do podcast con Hugo, tamén conocido como Mellita. Non queríamos perder a oportunidade de saber un pouco máis del, xa que van de dar o seu primer concerto. Así que vamos alá. Para quen non te coñeza, quen é Mellita? Pois Mellita é un chaval de Melide, simple, que fai música, corta o pelo tamén, e intenta, non sei, facer viral a súa música. Vale, como empezaches? E que che fixo dar o paso a subir as túas cancións? Pois eu empecé cas batallas de rap, improvisando, empecé a rapear por aí cos meus amigos, ir a competiciones en Santiago, Lugo, moitos sitios. E despois un día, pois non sei, probei a facer unha canción na cuarentena, subina, eu era pequeno, pois non sei, gustoume o couso de gravar música e pa diante. Aí empezou. E ahora sí que a repercusión que estás tendo así coa música e tal, como estás vivindo este momento? Moi ben, moi contento, moi contento. O apoio, sobre todo, da xente de aquí e da xente que tamén cercana da Arzúa e así, síntese moi ben. Vale, se che digo Revolta Fest, cal é a primeira palabra que se che ven á mente? Fua. Orgullo, porque ao estar ali meus amigos, familiares e todo, orgullo, diría, moi E contento. como foi a experiencia dese primer concerto? Moi nervioso ao principio, pero despois, cando cantei a primeira xa fluiu todo e foi perfecto. Foiste pasando, xa non estabas nervioso. No, E que che dixo a xente despois deste concerto? pois si, gustara moito. Gracias a Dios non houbo ningún que con pegas nin nada e gustoulle a xente moito. Vale, cal é o momento máis especial? O sea, o que ti vas recordar para sempre? Pois quizás ese, porque é o primer concerto, toda a xente conocida que eu quería que estivera, a xente importante, pois estivo ali apoiando. Entonces eu creo que ese, cando subín ao escenario, foi como o mellor momento, sí, o mellor momento. E agora o seguinte paso que tes é sacar outra canción, outro concerto, que será? Foi sacar outra canción, algo pendiente, sí, dun concerto aquí en Mallo, sí, aquí, Eso é exclusiva. eso exclusivo, sí. Levamos unha exclusiva. Vale, estás estudiando peluquería, que é algo bastante distinto. Entonces, como levas eso? Como podes facer para compaginar todo? Pois hai tempo para todo. Cando cando me chaman para cortar o pelo, hai que cortar o pelo e no tempo suelo dedicarlle máis a cortar o pelo porque é o que me gusta moito, faime desconectar tamén, pero despois a música polas noites e así escribo, gravo cando vou a Santiago, compagino bastante ben. A xente que vai á peluquería que che di? Sobre a música, sobre a peluquería que che di con todo? Pois pregúntanme de todo, que cando vou sacar un tema, que se lles podo enseñar, que cando vou facer outro concerto, é o normal, suélenme preguntar bastante por eso, sí, a música sobre todo. E o teu día a día así, con esas dúas facetas, como é máis ou menos? Así paso a paso. Bastante ben, o sea, tampouco é moi complicado, é que non sei, por gracias a Dios tamén compagino moi ben eso, sabes? Suelo darlle moito tempo á barbería, pero tamén cando sobra algo sempre lle dou á música tamén. Compagino bastante ben, sempre hai tempo para todo, as dúas. Se agora chega unha persona e lle tueras que dar un consello para esa xente que non se atreve a dar música ou a calquera das cousas, bueno, pues que lle apasionan, no? Pero por vergonza así, ti que lle dirías? Que lle diría Mellita? Eu diríalles que non teñan medo a gravar nin nada, porque ao final, ao principio, danos medo a todos, pero despois cando te acostumbras que teus amigos xa o ven como algo normal, que non sei, eu considero que non hai que ter vergonza a sacar música, sabes? Iso, cada un saca o que pode, se hai música para todos, se a xente valle gustar e hai a xente que non, eso hai que aceptalo tamén, pero non ter medo a sacar nada, sabes? Sobre todo expresarse coa música. A min gustame moito a música e desde que empecé, pois, o sea, tiven críticas, tiven non críticas, o sea, tiven tamén xente que me dixo que molaba moito, e pois, nada, afrontalo, sacalo, se queres, hai que sacalo. Pero ti como levabas esas críticas? Eu non mal, a verdad, non as levaba mal porque a xente que me decía era xente moi cercana, decía, pois eu melloraría isto creo que non vai enganchar a xente, decíanme, entonces tamén mo decían desde o respeto, que é algo que se agradece. Eu Claro. pois non o tomaba mal para nada, o sea, intentaba melloralo na seguinte. Bien.
E agora, así para terminar, vamos facer unha ronda así de preguntas rápidas. Vale. Vale, unha canción amiguita. É que máis me guste. Claro, máis te gusta a ti. A que Sata. todo o mundo debería escoitar. Sata. E o teu peinado estrela para facer? O meu? O teu peinado estrella? Uf. Degradado normal, básico. Vale, un artista referente. Nobel Ouro. Un soño? Cantar no San Roque en Belén. Podes conseguir. Pódese conseguir. Unha palabra que te defina. Bueno, artista. E a quen lle dedicas todo o que faz? Sobre todo aos meus familiares, aos meus pais, e ao meu irmão. E Vale. aos amigos, os temas tamén aos amigos, e así, pero... E por último, mellita non sería mellita sin. Sin música. Sin música, Perfecto. tal cual.